Ao redor das 2 da tarde, os tres únicos detidos ata o de agora pola súa implicación no alixo de cocaína desta pasada fin de semana na Pobra pasaban a disposición xudicial no xulgado de Muros, que é quen instrúe o caso, ao ser este xulgado onde se iniciou a investigación. Trátase de tres varóns de nacionalidade colombiana, que ao parecer foron os encargados de trasladar a droga ata a costa galega dende Suramérica. Os tres prendidos foran detidos pola Policía Local da Pobra na tarde do sábado, na zona da Virxe do Monte, cando deambulaban polo lugar desorientados, facéndose pasar por peregrinos. Polo de agora non trascendeu nada da declaración ante o xuíz e a investigación segue baixo segredo. Mentres, a delegación do goberno si confirmou que a droga comisada froito desta operación policial ascende finalmente aos 3.600 kilos. Fontes da propia delegación informaron tamén que polo de agora só hai estes tres detidos, aínda que a investigación continúa aberta e non se descartan novas detencións. En canto a como chegou esta droga á Pobra, mutismo absoluto, sen trascender tampouco polo de agora o medio de transporte empregado polos narcotraficantes. As forzas da orde rastrexan estes días toda a costa Barbanzá na busca desa posible embarcación que aínda non foi localizada. Todo apunta a que puidera ser novamente un narco submarino, que a propia organización criminal afundiu no medio da ría, pero tampouco se desbota outra posibilidade.